A polémica sobre a área comercial de Alcampo que se está a construir na antiga Megasa en Vilagarcía conta agora con un novo capítulo. A intención da firma desde un primeiro momento foi a de instaurar un modelo habitual noutros concellos, o de contar con varios establecementos comerciais rodeando o hipermercado central do proxecto. Pero o Grupo Socialista, actualmente no goberno, sempre se mostrou contrario á idea. Por iso, apostaron pola suspensión potestativa das licencias a este tipo de espazos, polo que Alcampo tivo que modificar o seu proxecto. Porque defendemos un modelo de cidade diferente ao que se supoñen que defenden outro. Un modelo de cidade que trata de primar, pois como se fai en outras cidades do contorno, pois as nosas rúas peatonais, o noso pequeno e mediano comercio, como se dixo, non para vetar por vetar, senón para que todo o mundo poida traballar e vender en igualdade de condicións, es decir, o que se trataba é que a xente non veña a Vilagarcía a pasar o día nun centro comercial, a comer, a dormir ali casi, senón a pasear polas nosas rúas e despois que merque onde queira, pero en igualdade de condicións. Agora escríbese unha nova páxina no conflicto ou caducar esta suspensión de licencias sen que o goberno de Alberto Varela lograse aprobar a revisión do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Esta suspensión aprobárase por un ano e non é prorrogable. Así, ata que esta medida non volva a estar en vigor cando se aprobe o novo pexón, calquera promotor pode presentar un proxecto para construir un centro comercial no municipio de Vilagarcía. Eso estaba condicionado por un plazo de un ano, estaba condicionado á aprobación inicial do noso plan xeral. Un problema empresarial da empresa que redacta o plan xeral, Eptisa, que todos tamén sabedes que a comer con un grupo chino, pois produciu un retraso. Ese retraso xa está solventado, xa nos entregaron esos traballos do plan, estamos revisando e en breves días comenzaremos cos restos dos grupos da oposición a explicarlles ese plan xeral. Aínda que nestes momentos Alcampo teña vía libre, en canto o novo pexón logre a aprobación inicial que o alcalde agarda que se produza canto antes, todas as licencias de carácter xeral quedarán en suspenso para garantir o modelo de cidade que busca o goberno actual. En relación ás críticas recibidas, Varela afirma que o último que quere é espantar empresas da cidade tal e como lle achacaron. O tempo dá e quita razóns. O tempo dá que eu me reunín con moitos empresarios e con moitos propietarios de terreo interesados en instalarse en Vilagarcía. A proba que, aínda que nós temos moi claro que, repito, benvidas sexan todos as que se queren instalar en Vilagarcía, pero temos a intención de que non proliferen os centros comerciais en Vilagarcía porque o que provoca nas cidades é unha desertización do noso casco urbano e nós non queremos eso.